Benvidos a esas que xa son as cuartas xornadas da recuperación da memoria histórica. Decir que a Asociación Cultural Aberta iniciou xa hai agora 14 anos esta serie de xornadas que comezamos ao principio, eu dicía hai un pouco en Canal Radio, sí, comezamos ao principio pois facendo unhas xornadas con temas que foran ou que cando menos misturaran bastante o eido local, pero agora este ano pois decidimos facer un tema que trascendera moito máis alá do eido local e que fora pois ao eido ni siquiera de Galicia, senón que de toda España. E así pois iniciamos estas xornadas que son dedicadas aos 75 anos de voto feminino. Teño que dicir que en toda España, e non me repito só a Galicia, senón que en toda España son das poucas, non podemos dicir a única, pero sí das poucas que se dedican precisamente a este tema. Dicía tamén en Canal Radio que o que tenden estas xornadas de recuperación da memoria histórica xa o di a palabra, dicir, o que tende é a recuperar esa historia que quedou esmorecida e perdida no tempo. Nin nos libros de texto das escolas, nin en outros lugares se recolle pois estes temas, porque unha vez chegada a dictadura, pois se buscou a maneira, ou xeito a maneira de pois facer que esa historia se esquecera. Nós estamos constatando aquí en Carral un traballo que estamos facendo, que tamén pois teremos a honra de presentarlos e todos a ver, pois un libro sobre a historia sobre a Segunda República e a Guerra Civil en Carral a finales deste ano. Estamos constatando que así foi, porque, sin dúbida, en Carral había un movimento asociativo, político importantísimo, que esmoreceu todo tamén no tempo e que non o coñecemos, e para coñecerlo tuvamos que remexer varios días no arquivo municipal, varios días no arquivo do Reino de Galicia, etc. Entón, nos queremos rescatar esta historia, dar a coñecer a toda a xente, darle oportunidade a toda aquela xente que se achegue aquí a coñecer esa historia. En as xornadas, pois facémoslo a través de diferentes especialistas da materia, en cada materia, xente que está perfectamente cualificada e que pasou moito tempo, moitas horas de adicación a estudar sobre que aconteceu nese tempo. Neste caso, pois, todos os relatorios que imos ter nestas cuartas xornadas son referidas pois, a eso, ao voto feminino e a temas relacionados coa muller. Así, hoxe imos empezar con un tema que é as eleccións de novembro de 1933, mito e realidade, que nos vai ofrecer este relatorio o profesor Emilio Grandío, que ten aquí a miña esquerda, que é profesor titular da Historia Contemporánea da Universidade de Santiago de Compostela, especializado no estudo dos anos da Segunda República e da Guerra Civil en Galicia, é autor de Los orígenes de la derecha galega, da Ceda en Galicia, 1931-1936, 1998, e Caciquismo e eleccións na Galiza da Segunda República anos a terra, 1999, entre outros traballos. En concreto tamén está traballando en colaboración con a Diputación con outros asuntos, con outros temas. Xa mañá, venres, teremos a oportunidade de falar sobre o voto da muller nas eleccións da Segunda República. Irá Carmen Domingo, unha escritora de Barcelona, máis xornalista, colaboradora de distintos medios de comunicación como El País, Marie Claire Tingao, autora de Con voz y voto, mujer y política en España entre 1931 e 1945, e acaba de publicar ademais
mi querida hija Hildegard, precisamente agora neste ano 2008, un libro pois que versa máis ou menos de que unha nai, e ademais galega, pois mata a súa filla cando só contaba con, agora non lembro se son 17 ou 18 anos, mata naqueles tempos da guerra e da represión, porque a filla militaba no Partido Comunista e, bueno, pois non soportou ese momento e decidiu ela mesma matar a súa propia filla. Carmen Domingo, a escritora e xornalista que vimos ter mañana aquí, que ven de Barcelona, pois escribiu sobre eso este ano. E mañá remataremos coa actuación musical de Mini e Mene. Xa o sábado teremos unha mesa redonda, Muller e Política na Galicia de 1933, estará Eliseo Fernández, Emilio Grandío e Carlos Pereira, e xa pola tarde, Muller e Represión na Galicia da Guerra Civil, que estará os Carlos Blanco, que servirá para antesala, para rematar, porque despois remataremos estas cuartas jornadas da Conferencia de Memoria Histórica coa actuación do cantautor galego Tino Vaz. Isto é o que vai dar de sí este fin de semana, dende hoxe xoves ata o vindeiro sábado á tarde. Teño que dicir, porque a realidade é que estas jornadas fanse gracias ao patrocinio do Ministerio da Presidencia do Goberno de Madrid, da Xunta de Galicia, da Consellería de Cultura e Deporte, da Diputación Provincial e coa colaboración do Concello de Carral. Sin máis, imos encetar estas jornadas coñecendo esa historia que podemos coñecer e vai nos falar Emilio Grandío das eleccións de novembro de 1933, mito e realidade. Xa vos deixo con Emilio. Bueno, de nada, moitas grazas por vir ter o vosso tempo pendente desta charla. Gracias aos asistentes e evidentemente gracias tamén á Asociación Cultura Aberta polo seu convite para realizar esta charla e para realizar estas jornadas. Estas jornadas teñen un tema moi concreto, é unha conmemoración como moitas outras. Conmemoración da primeira vez que Muller votaba en visita política. É o 75 aniversario, un aniversario que políticamente a moita xente políticamente debe resultar moi tempo, porque da primeira perspectiva eu me acordo fai 5 anos, xa fai 2003, había bastante máis movimento en torno á conmemoración deste voto que non hoxe en día. Non sei a que se debe, mas, sin embargo, pouco se escoita falar disto. E todos sabemos todos os historiadores que este é un cambio absolutamente decisivo. Decisivo non só na sociedade no seu conxunto, senón tamén, evidentemente, para o ámbito femenino. É decisivo na sociedade no seu conxunto porque, a partir dese momento, hai unha metade da sociedade que xa non ten a metade dos seus dereitos, únicamente a metade dos seus dereitos, senón que ten máis. Os dereitos políticos, evidentemente, non é únicamente a ter dereitos civis ou de ter dereitos sociais, senón ter dereito a decidir políticamente nunha democracia como aquela, nunha democracia da que quero falar agora, nunha democracia que tiña problemas, que non vou esquecer, nin quero agachar que tiña problemas, porque os historiadores non debemos, evidentemente, agacharse de postos, e que tamén tiña moitos elementos positivos. Un deles, aínda a oposición de moitos dos dirigentes republicanos, un deles en positivo, foi evidentemente a concesión do voto muller. Disgustou moito, pero finalmente conseguiuse, xa querería afondar finalmente un pouquinho nela. O tema do 75 aniversario das eleccións de novembro de 1933. Cal era aquela República de 1971 de 1933? En que consistía? Antes de nada, quero que todos os asistentes aquí hagamos un mero exercicio, sei que é difícil, moi complicado,
pero un exercicio de autorreflexión. As mulleres e os homens que vivían na altura de 1933 non viviron ni 1934, ni 1936, ni a Guerra Civil, ni o franquismo. Eso é tremendamente importante para entender a República, e sobre todo para entender o primeiro bienio republicano. O primeiro bienio republicano, como se comentaba antes na radio, o primeiro bienio republicano é unha democracia moi nova, moi recente, moi xove, que tiña moitos problemas, non só internos, pero tamén externos, e que en medio que nacía no medio dunha crise económica, que nacía no medio dunha grande conflictividade obreira e tamén política. E, por lo tanto, con todas esas circunstancias medradas, comenzaba a ver aquela, como chamaban, na niña. Ben, aquela nena era unha democracia que pretendía crearse como tal. Posiblemente, os únicos 2 anos, dos 5, porque eu tamén sempre digo estas cousas, falamos da República como se durara medio século, realmente durou 5 anos. 5 anos sería xa unha pelada moi fonda e que evidentemente o régimen que temos hoxe en día non sería igual se aqueles 5 anos non era. Pero os anos realmente con maior digamos, garantía ou sensación de democracia, de crear algo novo dentro da sociedade foron precisamente estes anos, entre o 31 e o 33. Neses anos, aquela sociedade galega e española sentíase que podía facer todo. Incluso os sectores radicalizados, os sectores obreiros, os sindicatos, a auténtica esquerda, aquela esquerda non era esa esquerda, cando falaba da esquerda, falaba dos obreiros, falaba dos cientistas, falaba dos socialistas, falaba de Lauro Caballero. Pois aquela esquerda tamén pensaba que podía facer algo. E, de feito, plantexou, a partir do ano 32 e 33, alternativas insurreccionais constantes. Por qué? Porque entendíase que aquilo todo era utópico. Só hai que ver as declaracións de instalación da República de moitos dos dirigentes locais republicanos para entender cal era o grado de utopía. Os discursos están plagados de referencias teóricas. Pouca práctica, porque non a tiña, porque llevaba moito tempo fora do superpolitico, mas nunca estuvera. E comenzaba agora mesmo a crear unha democracia con moitos problemas e con moitos. Ben, por lo tanto, ese exercicio de autorreflexión creo que é importante. Cando un historiador traballa sobre un texto, que pretende estar nese contexto, ser capaz de eliminar ou de chegar a conclusións sobre o que pensaba, sobre o que facía, sobre as actitudes, objetivos e incentivos dunha xente nun momento concreto nun espazo determinado. Galiza, 1930. E, por lo tanto, iso creo que é importante. Os 40 anos de franquismo, eu entendo, e os 3 de Guerra Civil, eu entendo que provocaron, para mal ou para ben, forma parte da nosa memoria. E forma parte da nosa construcción de valores. Modelou a varias xeracións, a varias, non só a unha. E esa cultura é moi difícil de soltar, moi difícil. Eu o plantexo sempre. Nós non tivemos 2 anos de ditadura ou 10 anos de ditadura nazi, ou 12 anos de ditadura nazi, senón que tivemos 40 anos de franquismo. E antes tivemos 7 anos máis, ou 8 anos máis de ditadura de Primo Rivera. E antes tivemos un sistema de restauración no que a capacidade de entrar en política está moi pechada durante os últimos anos. É dicir, e iso durou durante 50 anos. Quero dicir con todo isto que somos o que fomos. E, evidentemente, para falar deste período, 31-33, das eleccións do ano 33, hai que colocarse nesa posición. Nunha nova idea, con novos proxectos, por parte de todos, incluído por parte da dereita. A dereita non sabe tampouco que vai existir en 26. Non o sabe. Non prefigura desde o primeiro momento dar golpes de Estado. Non. Hai de todo en das posicións de dereita. É unha dereita moito máis plural do que parece. O franquismo, o que nos debemos de outras cousas, é considerar a unha dereita como única. E non hai. Hai moitos sectores dentro da dereita, naquele momento. Sectores que participan máis ou menos. Mayoritariamente non aceptan a República, é certo. Mas traballan dentro dela. Mayoritariamente. Traballan dentro dela. Por lo tanto, esa perspectiva que eu entendo que é fundamental entender non só aquel tempo, sino o doxe. E
E iso, pouco tempo, pero evidentemente deixou unha pegada moi grande e que se vai construindo tamén pouco a pouco. O contexto sociohistórico no que se instala no réxime. Hai que decir tamén que aquela democracia nacía cunha serie de problemas. Xa vou afundar en problemas concretos, pero quero falar en problemas de saída de mentalidade. Aquela democracia que se pretendía crear, aquel sistema parlamentario liberal que se pretendía crear, que era a República das Cortes Constituintes, a altura do ano 31, no contexto europeo, é un elemento bello, non novo. O que é novo é a Rusia bolchevique e o Partido Nacional Socialista e posteriormente a ditadura nazi en Alemania. Aquilo era o moderno. O bello eran as repúblicas parlamentarias liberais, caducas, anquilosadas, que levaban moito tempo funcionando nese sentido. Non en España, mas sí se levaron todo o contexto. Por lo tanto, nesa situación hai que colocarse unha democracia que pretende crearse, pero que ao mesmo tempo moitos dos seus sectores tendencialmente afins non a van a colaborar, nin a van a poder para nada. E, por lo tanto, aquilo nacía xa como un sistema bello. Era moderno para España, pero no contexto europeo que se situaba era fortemente criticado. Todos os profesores de historia falamos sempre na altura da tabla de entreguerras o eterno tópico. A crítica ao sistema liberal de entreguerras. Bueno, pois aquí está. E aquí pretendíamos crear un ámbito interno. Pretendíamos crear. Por lo tanto, todos esos condicionantes están aí. Era un sistema bello de saída, non novo, non era moderno. O moderno era a violencia política. A aplicación da violencia política como algo beneficioso. A consideración do Estado como Deus ex máquina. Todo o colectivo era o Estado. O importante non era tanto o individuo, sino o Estado. O Estado que dirixiría a todos os individuos nun ben común. Iso era o que realmente atraía máis naquele momento, sen dúbida nenhuma. E aquela era unha república de máis, para máis ainda, de intelectuais. A república, o Parlamento das Cortes Constituintes de 1921 foi conhecido como a República dos Intelectuais. Moitos intelectuais e pouca práctica política previa. Moi pouca práctica política previa. Os poucos que tiñan alguma práctica política anterior ficaron, digamos, por exemplo, o conde de Romanones é deputado das Cortes Constituintes, das Cortes Republicanas nas 3 legislaturas. Isto é un intervalo. Por exemplo, vou poñer un caso. Todos, Vicente Ojara Zamora é dos poucos, ou Miguel Maura é dos poucos que teñen unha trayectoria política anterior. Mas, sin embargo, todo o demais de esquerda non hai unha praxis política, non hai unha praxis política anterior. E, por lo tanto, nace cun contexto dunha república de intelectuais, eso sí, as Cortes están plagadas de xente que sabe falar moi ben. Plagadas. Sabe falar moi ben. Ahora ben, agora de colocar un goberno civil, agora de colocar a quen poño, pois Miguel Maura ten os seus problemas de conciencia e evidentemente colocan despois a Casa Esquerda aquí o único que dice, sí, vamos ir detrás, a Francia confía nel, e vamos ir detrás e ten alguma praxis política previa. Pero todo o demais fica prácticamente conocido, é dicir, non hai práctica política previa para esta xente. E ademais é unha cultura de violencia política moi notable. A consideración da violencia como algo benéfico para a política é un elemento extendible, tanto a dereita como a esquerda. Absolutamente extendible. E ademais, isto hai algúns tópicos tamén que creo que hai que desbotar. Falabas antes dos traballos da Diputación. Precisamente estamos rematando un traballo sobre a cultura da violencia política sobre o mantemento do orden público na República na provincia. E aí hai que falar, evidentemente, do artigo 34, hai que falar da mesa de Ferro Popular, e hai que falar de todo isto. E é complicado de entender. Mas para o que quero insistir agora, para o tema que me trae a relación, hai que decir que o ano máis complicado políticamente, dende a perspectiva obreira, o ano máis revolucionario, sen dúbida, o ano con maior problema do orden público, sen dúbida ningún, non foi o ano 34, nin moito menos o 36, sino que é o 33. E incluso o 32, no que hai entre decembro do 32 e decembro do 33, ata 3 tentativas de insurrección anarquista xeral en toda España. Bueno, a Coruña, no caso, a cidade da Coruña, prácticamente, hai uns meses, no que prácticamente cada día estou con bombas. Bombas situadas ás 10 da noite, para que se escoite ben. Prácticamente todos os días. E non por eso houve unha guerra civil. Non por eso houve unha guerra civil. O que quero considerar. Creo que é a tese que estamos mantendo con este traballo.
A cultura da violencia política estaba moi extendida, moi extendida. O problema é que os sectores republicanos, sobre todo estes do primeiro bienio, tiñan moitos problemas debido a ausencia de praxis, debido, entre outras cuestións, a que a dereita tampouco, a mensa maioría da dereita, tampouco non traballaba moito nese sentido, sino ao contrario, no sentido de querer recuperar o poder perdido, querer recuperar posicións políticas, e, por lo tanto, levar a casación constantemente. Evidentemente, esa situación produce de violencia política está bastante máis extendido do que podamos pensar. Non se pode olhar a Segunda República como se fora o ano 2007, ou 2008. Non se pode olhar desde esa perspectiva porque non ten nada que ver. Pero nada que ver. Desde estas perspectivas non ten nada que ver. Noutros sí. Noutros hai moitos outros aspectos que nos sorprenden, no que aparecen de maneira moito máis normal. Outra cuestión. A palabra consenso, esa palabra que fixo, a través dela, medrar o réxime do ano 77, esa palabra máxica, non existiu nunca durante a Segunda República. Nunca. Entón se queda no primeiro ano, nos primeiros anos. A República nace coxa. Nace coxa porque as posicións de dereita estaban totalmente abrumadas polo cambio político. Nunca pensaron que se podría dar, de feito real. Nunca prepararon unha opción B. Nas Cortes Constituintes do 31, o que se vota, os parlamentarios de dereita son escasos. E, por lo tanto, se esas Cortes Constituintes se elaboran a Constitución tamén tendencialmente vai cara, evidentemente, a posición da esquerda progresa e sobre todo do Partido Socialista. Por lo tanto, a República nace coxa. Iso o temos que ter en conta. A palabra consenso non existiu desde o principio. Prácticamente ninguén falou diso. Tamén a propia época, é dicir, nesa altura da etapa de entreguerras en Europa, ninguén falaba de consenso, porque o goberno non era consenso, sino todo o contrario. As sociedades de benestar nos anos 70, evidentemente consenso, para esa inmensa clase media que existía, era positivo. Para esa inmensa clase media. Claro, o problema é que en España esa clase media era, a altura dos anos 30, inexistente. Ou representaba os tendeiros, ou representaba sectores burgueses que oscilaban a cascar. Pero esa era, había unha enorme diversencia económica e unha enorme diferenciación social e económica, moito máis, evidentemente, que todos os anos 70 de España, moito máis. Outra cuestión, cantas ideas de república había? Bueno, todo o mundo estaba, incluso durante a guerra, a favor da república, a defensa da república, pero para cada quen, evidentemente, a república burguesa, que sabes que non tiña nada que ver coa república de José Villaverde ni coa república de Moreno Torres, os anarquistas. Non tiña nada que ver coa república dos comunistas, nin tiña nada que ver coa república de Gran Caballero Socialista. Nin tiña nada que ver coa república corporativa de Jerez. Nada. Todos eles iban a favor da república, o cal, evidentemente, era certo consenso, mas, evidentemente, os plantexamentos de futuro, os proxectos de futuro eran totalmente distanciados uns dos, non políticamente falando. Hai unha cuestión de saída que sí que me interesa salientar. Dende o primeiro momento, debido a que a práctica política democrática é tan escasa, máis ben nula, atodaron 31, a pesar de que a restauración, moitos deles, plantexen que quero era unha democracia. Eu entendo que a democracia non está na capacidade de voto, senón na garantía dese voto. E a garantía dese voto durante os anos de restauración, evidentemente, non existe. É complicado, tenemos a república, tender a garantía dese voto, pero, bueno, algo se existía, evidentemente, de ámbito de modernidade. Hai unha cuestión de saída. Cando chegan os republicanos ao poder, cando chega a niña, el 14 de abril, posteriormente, hai unha sensación dentro das élites dirixentes, debido principalmente a todos esos anos no que estiveron fora do poder, de que hai unha sensación como do turnismo da restauración. Agora nos toca a nos. E agora nos toca a nos gobernar. A altura da noticia. E, polo tanto, todos aqueles sectores de dereita que se presentaran nas eleccións municipais ou posteriormente como monárquicos, como Unión Patriótica, como afíns, conservadores, etc. Todos eses, ao final, foron sustituídos e non podían, e máis por legislación, non podían traballar baixo esa denominación na República. É dicir, unha das primeiras cuestións que se fai legislativamente, agora non me acordo exactamente o texto, non o trouxe, pero unha das cuestións que se fai legislativamente é todos aqueles que non estén explícitamente dedicados como republicanos non poden traballar neste sistema que se chama. Por lo tanto, iso fai distanciar a certos sectores de saída. Eu entendo desde a práctica política previa, non entendo de unha especie de sectarismo, porque
Desde logo, a práctica política posterior non leva iso. É dicir, os sectores de dereitas que entraron como republicanos conservadores, hai moitísimos que entraron con unha etiqueta únicamente de republicanos, incluso independentes, hai moitísimos. Agora ben, sí que esa práctica do turnismo que tiñan anteriormente, de ahora nos toca a nos, funcionou dentro desa utopía, dentro de todo ese contexto que estou a traballar, que estou a presentarnos, e que entendo que non é sencillo, é dicir, que é complexo. Non é unha única razón, non é que España, o 13 de abril fora monárquica, o 14 de abril, de repente, todos saen a rúa. Non. Iso é imposible en cultura política, absolutamente imposible, ou é moi complicado, evidentemente, un día de eso. Por lo tanto, iso requiere esa cultura política, precisamente tamén dos dirigentes republicanos, era unha cultura política escasamente democrática. Era unha contradicción a sí mesma. Mas, sin embargo, sí o era. Por que? Porque non tiña outra praxis, ainda que quixeran facer. Que tiñan proxectos de futuro creado. Ben, cales eran as perspectivas do cambio á altura de 1931-33? Bueno, había varios problemas, non? Os típicos, a distribución territorial do Estado, neses anos, non? 31-33, falando de que era unha democracia, con problemas, por existir, pero era unha democracia, tentábase crear unha democracia, democracia liberal. Distribución territorial do Estado, da propiedade da terra, non especialmente en Galicia, que ese problema resolvese sobre todo a partir do ano 26, non reconhecimento explícito da República pola dereita, ese é un problema tamén de saída que xa vos comentei con esa república que nacía coxa, de saída. Pero hai varios problemas máis importantes que quixera salientar, dous ou tres de saída. Un deles é a actividade do movimento obrero contra a República, contra esa República burguesa. CNT, PSOE e UGT, desde logo, están absolutamente en contra. Nos primeiros meses non hai problema, temos unha especie de transición prácticamente a todo o outono do 31. A partir de inverno 31, sobre todo xaneiro 32, empezan os problemas en Arnedo ou todo isto, todos procesos insurreccionais locais, por conflitos económicos, basicamente. Bueno, todos eles se ponen de costas fronte á República Burguesa. Esa República non é a súa. O que entenden é que o goberno, o Ministerio de Gobernación de Casares e o goberno de Azaña é unha especie de Kerensky, e que a partir de agora o que teñen que facer é facer o desborde o outro lado, é dicir, montar unha república socialista revolucionaria, dita directamente por eles. Cada un dos textos que se pode analizar non estou falando de persoaxes concretos moi radicalizados, senón de inmensa maioría dos xornais neste sentido, non tanto no 32, que entenden un período de folgas, problemas de paro, o paro chega, o desemprego chega no ano 32 de maneira moi especial a Galicia, ademais, problemas da constructora naval, etc., por exemplo, todo o sector pesqueiro empeza a chegar ao noso campo, e todo ese caudal de descontento é encanalizado en boa parte polos sindicatos obreiros a través de propostas revolucionarias. E, por lo tanto, desde decembro de 32 ata decembro de 33, convértese as insurreccións de carácter económico e en contra de problemas de folgas, etc., convértese en insurreccións con carácter netamente político. Hai que desbordar a República Burguesa e hai que facelo evidentemente a través da violencia. E iso faise durante todo o ano 33, constante. Iso trae un coste político á República Burguesa, como se chama, enorme. Porque a dereita non está no poder e necesita chegar ao poder e utiliza iso constantemente. Non é unha república forte, non é unha república que frene eses problemas e, por lo tanto, iso hai que atallalo cun goberno forte, cun goberno forte. Dous, a Iglesia. A Iglesia colócase de saída a inmensa maioría da xerarquía católica, de saída fronte á República. De saída. Hai unha identificación de republicanismo e anticlericalismo moi forte, moi presente desde os primeiros momentos, é certo. Mas, sin embargo, a xerarquía católica nunca, é dicir, un acordo, nunca está a favor da República ou de considerar a República como a nosa. Para eles, España, para a xerarquía católica, España, a inmensa maioría, sobre todo a maioría de Radera, diría todos, os obispos todos, unha obra de Carballo Magriños moi explicativa nesse sentido, moi esclarecedora, todos están nunha proposta absolutamente reaccionaria nese. É dicir, para eles España é monarquía, sistema de goberno, monarquía, unidade territorial e evidentemente católica. Se non se dan as tres pautas, eso non é España. E, por tanto, se non hai, estamos falando únicamente do sistema de goberno,
Se o sistema de goberno non é unha monarquía, é unha república, xa ese sistema non é. Ben, aínda así, aínda esa posición que xenera a creación dun partido como é a CEDA, dun macro partido, do primeira vez que un partido de dereita se organiza de maneira política neste país, aínda así, aínda de todos os seus vicios, primeiro con Ángel Herrera, posteriormente con Ángel Robles, aínda así, tampouco debemos caer no tópico. É dicir, hai unha especie de comportamento, sobre todo a partir do ano 32, na que colaboran con este sostenimento do partido, a xerarquía declárase políticamente deste partido, o Partido dos Curas e a CEDA, o entende todo o mundo na República, incluso os propios curas. Agora ven unha especie de, sobre todo polo de Sanjurjo, por medio do golpe de Sanjurjo, do 32, unha especie de tentativa de, digamos, de appeasement, de achegamento entre as dúas realidades, entre a Iglesia e un Estado que quere ser laico, indudablemente. É dicir, ese propósito creo que non debemos negarlo de ninguna maneira. Ahora ben, a partir, sobre todo, do ano 33, especialmente a partir da aprobación da Lei de Congregacións, a Iglesia Católica declárase decididamente en contra do republicanismo inglés. Iso acontece a altura de maio do 33. É un momento no que o goberno, xa non están os socialistas ao goberno, é un momento no que o goberno dos republicanos ingleses, para entendernos, está moi debilitado. Aproveitase casas viejas de xaneiro e febreiro e, posteriormente, tamén a Lei de Congregacións. A Lei de Congregacións, o que provocaba era a posibilidade de expropiación de boa parte das congregacións religiosas, moito máis alá da Constitución. O que provoca un peche de finas absoluto de todos os partidos políticos de dereitas en torno da defensa desa lei. De todos. Provoca unha unidade da dereita que iso ten moito que ver, moitísimo que ver, coa victoria electoral del 1993. Esa sensación de unidade, de partido forte, de necesidade forte, ante un clima de violencia política constante por parte da insurrección anarquista. Ben, unha campaña enorme, como evidentemente un presuposto enorme, unha CEDA que se organiza por primeira vez en marzo de 1933, que un partido político moderno que vai polas casas pedindo censo, que van as mulleres por primeira vez solicitando ese tipo de dereitos políticos, as mulleres, ben, todo iso é importantísimo para entender a victoria da dereita non únicamente o voto. Hai moitas máis cousas que o voto da día en iso que viene o voto, digamos, tendencial para a dereita. Hai moitas outras cousas. E no ano 1993 explícase tamén por iso. Sobre todo porque o goberno é un goberno moi debilitado, tremendamente debilitado, un goberno feble, no que xa perdeu dende o ano 32 o apoio dos sindicatos obreiros, perde durante todo o ano 32 o apoio do Partido Socialista, da rama moderada, e a altura de 1933 o único que lle queda, o que se difunde constantemente, é a imaxe de Azaña dicindo tiras a la barriga. Constantemente. Eso está en todos os medios de comunicación, por casas fijas. Eso está en todos os medios de comunicación. E a Lei de Congregacións permite esa unificación, presentar unha imaxe de dereita non sólida. É moi consensual. Ben. E o terceiro elemento que quería falar é o papel do exército. Ben, bueno, de saída, evidentemente, hai que decir isto, xa teño dito aquí, creo que en moitos outros sitios. Evidentemente, non podemos analizar o exército de unha maneira absolutamente tópica. Houve unha guerra civil porque había militares de esquerdas e militares de dereitas, indudablemente. Agora ben, se non hai guerra civil, todo está nublado, é evidente que non hai guerra civil. Agora ben, hai que salientar isto unha cousa que creo que se esquece moito, eu nas aulas o comento moitas veces, porque moitas veces os rapaces se me quedan mirando como dicindo, bueno, pois claro. O papel dos militares na historia política contemporánea española ata 1927 é fundamental. Pero non estou dicindo como militares, senón como políticos. É dicir, son militares que son políticos. Hai que falar de todo o século XIX español. Hai que falar non só de Serrano, de O'Donnell, de Prim tamén. Hai que falar como políticos. Isto xurde da guerra de independencia, non? É dicir, el componente militar, etc. Todos os pronunciamentos do século XIX, do primeiro e terceiro século XIX. Bueno, todos os pronunciamentos do XIX. O sea, seno democrático. Ben, pero que durante a restauración a pacificación chega precisamente porque o rei se coloca encima dese factura dos exércitos, pero segue habendo pronunciamentos militares constantemente. O papel dos militares na política española, só hai que falar da Semana Tráxica, só hai que falar dos feitos de Cucut,
O papel dos militares na vida política como políticos, española é fundamental. A guerra de África, no primeiro tercio do século XX, é fundamental para entender a vida política española. A dictadura de Primo Rivera, quen a dirixe? Un militar. Durante a Segunda República hai dúas tentativas militares, unha con éxito, a de xulio 36, outra de Sanjurjo, os 40 anos de franquismo. Bueno, é dicir, nun conxunto de 2 séculos, o papel dos militares na vida política española é constante. Constante. Por lo tanto, o que fixo a Zaña, a altura do ano 31-32, da reforma do exército, eu entendo como bastante pertinente. Agora ben, sí que ten en conta que os militares siguen aí. E o papel político dos militares, esa sensación dos militares, sobre todo os africanistas, de que nós diriximos España, ven de todas as cousas, porque os distintos gobernos de toda a etapa contemporánea española entenden os militares como forzas que garanten a orde pública. Non hai un sistema de policía consolidado, extendido, etc. Senón que hai un problema nas cidades a que se chama aos militares. Cando hai un problema no rural, chamase a Guardia Civil. Pero cando hai un problema de orden público, sobre todo ata os anos da República, un pouco antes, non hai un sistema de policía capaz disso. Precisamente a República de intentar frenar iso coa creación da Guardia Sacra. Pero non chega. Pero bueno, ese papel dos militares en política eu entendo que é fundamental. Porque durante eses 5 anos hai os golpes militares. Todos os golpes militares. Pero son a punta de lanza, a vanguardia da renovación e da modernización política do país. Só hai que ver os xornais locais de boa parte desta Galiza para entender, para ver artigos editoriais de mestres nacionais directamente con temas políticos, directamente. Non únicamente do ensino, sino directamente político. De aí, evidentemente, a forte grado de represión que vemos posteriormente. Evidentemente estaban, boa parte deles, a inmensa maioría deles, moi metidos no ámbito da renovación política, de cultura política do país. Por outro lado, hai que decir que, bueno, realmente o sistema republicano dotou dunha infraestructura, quixo dotar dunha infraestructura educativa ao país que non tiña. Sobre todo durante o goberno republicano hai unha extensión do número de escolas moi importante. Durante os 5 meses da Frente Popular tamén, porque evidentemente non tivo tempo ni sequera de realizar trámites administrativos, mas, sin embargo, hai un feito curioso neste aspecto. Cando hai problemas cos curas ou cos párrocos, a ocupación das casas rectorais ou o incendio das casas rectorais, que pode existir, evidentemente existe, a altura do 31-32 realízase e queda outra vez en propiedade do párroco, por lo menos o uso do párroco, mas, sin embargo, no 36, xa directamente, a incautación de cementerios leva, cando abandona o párroco, a incautación de casas rectorais para adicalas a escolas. Isto debe ser, non temos moito afondado, non teño moito afondado nelo, pero creo que debe ser unha consigna propia do goberno nacional. Porque en todas as corporacións locais existe isto. É dicir, cando hai un problema co párroco, o párroco abandona a casa electoral, esa casa electoral municipalízase e levas para as escolas. En máis un sitio ou non nesas mesas. Por lo tanto, o papel activo dos maestros eu entendo que é fundamental. É fundamental porque, volvo a existir a primeira idea, a República durou 5 anos, mesmo podemos decir que sin grandes problemas a democracia funcionou 2 anos, o golpe de Sanjurjo por medio, pero bueno, foi iso unha cousa distinta evidentemente do 36. En eses 2 anos a pegada dos mestres é fundamental para entender o cambio de cultura política deste país, non só a altura dos anos 30, senón dos anos 70. É dicir, cando alguén nas testemunhas falan da guerra, da represión, da república, unha das primeiras cousas que sai é o mestre. O mestre e a súa actividade, etc. Non como... sino porque representaba un discurso totalmente renovador, en pouco tempo, ademais. Un discurso totalmente moderno, que estaba, vamos, dentro do contexto europeo que se situaba, e que rompía un pouco aquela bella tradición do párroco como tamén instructor. É dicir, hai un esforzo moi grande por parte da República de educación. A segunda das fases, a segunda dos cuestións en positivo, evidentemente, para Galicia é fundamental, que é a apertura da primeira fase do proceso estatutario. Unha primeira fase que se ve interrumpida precisamente por estas eleccións,
ese goberno, porque se coñecedes, xa coñecedes, hai un plebiscito convocado para decembro do 33, máis que evidentemente o resultado das eleccións rompe. Mais o proceso ia nese camino. É dicir, as xuntadas de xuño do 31, as xuntadas da Asamblea de Concellos de Compostela do 32 e a previsión do plebiscito para finais do 33 era un elemento simplemente que necesitaba, por certo, do segundo estatuto. O primeiro catalán, o segundo sería galego, convocarse despois do fracaso das estruturas. Era un proceso que ia en marcha, o que pasa que circunstancias por estrutura política evidentemente o levan para atrás. E tamén, hai que dicirlo, na altura dese momento, un escaso peso daqueles máis interesantes. É dicir, o Partido Galeguista, na altura do 83, é un partido maioritariamente, na altura da súa opinión pública, digamos, é un partido que, na altura da súa opinión pública, que digamos que os sectores máis importantes da opinión pública son os sectores fuxidos da horta e a ponte vertical hasta o nome que tengo comunicado, bueno, o Cotero Federal, esos sectores fuxidos da horta. É dicir, o peso do Partido Galeguista na altura do 83 non é o do Partido Galeguista no 86. Iso tamén hai que dicirlo. E a súa capacidade de mobilización menos. A capacidade de mobilización do Partido Galeguista no momento do estatuto, da plebiscitación do estatuto, é moitísimo maior. Por exemplo, o Partido Galeguista na altura do 86 ten 4 alcaldes. Circunstancia que, por determinada circunstancia, non? De Frente Popular, etc. Pero ten 4 alcaldes. Toda a Galicia. Cousa que, por exemplo, ten unha rede asociativa extendida non só polo urbano, sino que comeza a extenderse polo rural, a altura do 86, bueno, a altura do 83, o que ten son 3 deputados. 3 deputados, ou 4 deputados, pero, bueno, un peso político que realmente non permitía, digamos, o gran plebiscito faise a partir, é dicir, o gran éxito do plebiscito faise a partir do pacto explícito dese punto no programa central. E que ese Frente Popular resulta victorioso. E o terceiro dos temas ao que nos voy a comentar hoxe, que é o tema da mulher. É curioso, pero na altura do 31 nas Cortes Constituintes hai deputadas, 4, mas non hai voto femenino. É moi curioso, evidentemente todo non se pode cambiar. Mas a situación teóricamente era moi aceptable polo republicanismo progresista, tamén incluso por os sectores socialistas e tal, os sectores socialistas basicamente, o sindicalismo anarquista non estaba nesa tesitura, mas, sin embargo, os problemas para a votación parlamentaria para a aprobación do voto da muller demorouse durante moito tempo. Non foi ata 1973 cando se fixo ese voto. Perdón, decembro do 31. En decembro do 31, ese voto aprobouse únicamente por 4 deputados de diferencia. 131 a favor, 127 en contra. 4. Aí funcionou como o voto de libertade de conciencia. Como un voto de libertade de conciencia. Como se fora o voto sobre a confesión religiosa, sobre a religión. Igual, había xente que estaba a favor do voto femenino, había xente que estaba en contra. Aí non había posicionamentos comuns entre sectores de esquerda e sectores de dereita. Os sectores de dereita lle interesaban moitísimo pero os sectores de esquerda de moitos outros dos que podías presumir do que non houbera problemas e, sin embargo, votaron en contra ou, polo menos, poñían en contra. Un deles, activos, realmente, bueno, podería isto un pouco así, non o poñería por escrito, pero con posicionamentos, hai algúns posicionamentos de destacados dirigentes, incluso do goberno republicano, misóxinos, é dicir, que se poden defender. Por tanto, o problema do tema do voto da muller naquele momento non era un tema do voto. É dicir, realizouse de xeito moi, bueno, a duras penas. E, por lo tanto, isto ten que ser considerado. Non era a sociedade española, non era, desde logo, non estaba a entendernos suficientemente madura para entendernos, en que eso, esa perspectiva non interesa. Pero, por exemplo, este é un caso que tamén sempre comento. A
represión da guerra civil faise especial, o sea, maioritariamente son os homens, hai un 5% de represaliadas. Entre outras cousas non é porque as mulleres estiveran menos en política ou máis, senón porque incluso por parte dos propios represores, é dicir, por parte, non hai que dicir que os represores non estaban fora desta sociedade, é dicir, estaban nesta sociedade, e, por tanto, formaban parte dela, sobre todo nos anos republicanos. Os represores entendían que a muller era un elemento secundario, que políticamente non podía estar ao mesmo nivel que o home, e, por tanto, o seu enemigo non era a muller, senón que era o home. Cando comenzan as mulleres a verse represaliadas, por exemplo? Mayoritariamente a partir dos anos 40 e pico. A partir de las cárceles empezan a encherse de mulleres, de enlaces de guerrilla. Aí cando empezan a entrar as mulleres nas cárceles, pero o xeito de decir nomes de mulleres de maneira. Pero antes, bueno, as máis destacadas, as mulleres que estaban con seus maridos e que non abandonaban, pero non se consideraban. Ben, e polo tanto, ese pseudomachismo está presente, e ainda así permitiuse, porque teóricamente, dende logo un goberno que presumía desa libertad, etc., non podía botar para atrás o voto femenino. Normalmente non podía aislar que un sufragio universal fora un sufragio universal dunha parte da sociedade e da outra. Ben, como eran o sistema de partidos e as eleccións daquele momento? Bueno, o sistema de partidos, na altura do ano 33-32, tiña o sistema de partidos en Galicia, tiña unha estructura que creo que convén explicar. Vamos a ver. O partido, digamos, referente, tanto en Madrid como en Galicia, era a Orga. A Orga é o partido casalista por excelencia e o partido que depende. E, sin embargo, hai que decir que a Orga, inde que a altura do ano 32-33 aparece como un macro partido, cunha glorificación do seu líder, cunha campaña mediática enorme de Casales Quiroga, sin embargo, a Orga é un partido sen masas. A Orga é un partido de élites. Portela Valladares, cando Casales Quiroga, antes de crear de difundir a Orga, a finales de 1930, despois do Pacto de San Sebastián, cando Portela Valladares fala con Casales Quiroga lle ofrece a presidencia dese partido, do novo partido que se vai crear, que é a Orga, da Federación Republicana Galega, unha apéndice da Orga, digamos, unha extensión, unha plataforma electoral. Bien, Portela Valladares lle dice que non, porque é un partido de élites, porque é un partido de minorías, porque non representa o sentido galego. Aí está escrito de memorias de Portela. Ese sensación nunca abandonou. Nin siquiera, ainda que aí xa hai un maior componente de masa, nin siquiera a partir do ano 35, 34, 35, coa reconversión da izquierda republicana. Nin tan sequera. As masas da esquerda están nos sindicatos, ou ben nos partidos socialistas. Pero non están maioritariamente detrás. O que hai son élites liberais, élites profesionais, por certo, moi semellantes ao que pode existir, por exemplo, no Partido Galeguista, e que, a altura do momento, eses sectores van para o Partido Galeguista porque entenden que a componente nacional non é a que lle corresponde a Casares, e, por lo tanto, van por outro lado. Pero son componentes moi semellantes. Son élites medias altas, urbanas, maioritariamente, e que teñen a súa extensión, as súas redes de ofrecemento polo rural. E que se aproveitan, sobre todo, dun control do poder de la un control do poder absoluto. É dicir, de la Cierva Alfonso XIII deixan o poder, vanse, pero non hai tránsito de poder de alguma maneira. Queda Romanones, me parece, e queda de la Cierva para o tránsito de poder, para o Palacio Real. Ali queda un valor absoluto, e hai que gobernar. E en Galicia, quen vai a dedicarse iso, porque ten a maquinaria preparada, vai a ser o casarismo, vai a ser a Federación Republicana Galega, que ten as élites preparadas para gobernar, precisamente. O PSOE é un partido, é quizáis o partido máis estruturado como partido político a altura da luta. É dicir, a organización política máis estruturada non a maior, non a que ten máis capacidade, pero sí como partido, como organización partido máis sólida, a entendernos, máis firme, é o Partido Socialista. E ainda así, as tendencias que internas, pero que, sin embargo, sempre internamente, ou decir, externamente, aparece como un partido como o PSOE. Se xa un ala ou outra, vai xa chegar de un lado ou outro. Sin embargo, o PSOE, na altura do 32, vai virando. E vai virando, sobre todo, cara a escala republicana. Non lle convence, indudablemente, o que acontece nesa República Burguesa, nese goberno, hai moitos contidos nos que non está de acordo, e, por lo tanto, mira cara a posicionamentos de izquierda máis radicalizados. Os sindicatos obreiros, volve a existir,
son os auténticos bateos de masas. Son, perdón, de esquerda, de masas de esquerda. Hai unha intervención política moi activa, moi activa. Claro, cando falamos de sindicatos, non podemos ter a perspectiva de hoxendía. É dicir, que aqueles sindicatos eran sindicatos de clase. É dicir, e sindicatos que tiñan un perfil económico, mas que tiñan tamén un perfil político. Clarísimo, evidente. É dicir, a revolución, a súa revolución, estaba en marcha. Hai que decir que estes sindicatos son, ademais, os que teñen un poder moi notable neste momento. Pero o poder executivo real. Por qué? Porque hai algúns sectores do Estado, nese Estado deficitario, como é o Estado español, na altura do 31, unha administración estatal que non chega, porque, entre outras cousas, a casa ninguén do goberno da restauración, dos gobernos da restauración e de Teodoro de Rivera lle interesou que medrara como Estado. Ese Estado deficitario necesita especialistas en determinados campos novos, a altura da vida. Por exemplo, o ámbito da cultura. No ámbito da cultura, claro, non hai unha rede de bibliotecas, é máis, na inmensa maioría dos sitios non existen bibliotecas. E quen ten as bibliotecas que pretende crear ese Estado? Pois ten os sindicatos obreiros, ou ben os anarquistas, ou ben os socialistas, ou ben as sociedades de estudos, que están bastante afines nesse sentido. Bueno, pois o que se fai é que o Estado, isto acontece casi en Galicia, o Estado entra a considerar a biblioteca, pois non sei, de Germinal, ou a biblioteca do Sindicato de Oficios Varios, como a biblioteca municipal. Directamente, por qué? Pois porque non. E quen se vai encargar desa xestión? Os sectores obreiros, os sectores que están aí, é dicir, os sectores dos sindicatos. Outro aspecto, quizá máis importante, non só a cultura, o traballo. Claro, cando chega un desemprego masivo, cando hai unha crise económica tan brutal, necesitan solventar ese tipo de problemas. Bueno, a xeneración de bolsas locais de paro, que a xestiona é, precisamente, sobre todo neste primeiro día, son os socialistas. De aí a crítica, en boa parte dos anarquistas ou socialistas, de que integraránse no Estado, nese Estado progreso. Como, por certo, se fixeran no 93. Integraránse nese Estado. Entón, quen dirixe esas bolsas de paro obreiro? Pois van dirixir sectores da UGT. Cando chega o ano 36, chega a Frente Popular, estamos nas mesmas. O Estado non ten técnicos en desemprego, non ten técnicos para o mundo do traballo. E os únicos que están especializados no mundo do traballo, nas súas perspectivas, na realización, ademais, de xurados mixtos, etc., son fundamentalmente os sindicatos. E o Estado colle estes sectores. Pero agora, en vez de coller os do GT, vai coller os do CNT. Pero, bueno, isto é evidentemente debido, tamén depende un pouco dos ámbitos locais, non? Ben, e que pasa coa dereita? Bueno, a dereita, a altura do ano 31-33, ten un crecemento extraordinario. En boa parte porque ese crecemento ven de posicións moi baixas. É dicir, non é a situación real do país, non se plasma en 25 deputados de 500 ou 30 deputados, perdón, de 500 que existen no Parlamento, 450, que existen no Parlamento Español. Non se plasma eso. Evidentemente, a posición de dereita está tremendamente minusvalorada. Pero durante o ano 31-33, ata o ano 33, medrou, creouse, a partir, como se dixe anteriormente, con auspicios da xerarquía católica, creou o primeiro partido moderno de masas conservador en España. O primeiro. Porque houve outro partido moderno que era o Partido Social Popular, na altura do 92-93, pero, bueno, non era de masas. Pero este partido é de dereitas e, ademais, de masas. Xenera unha estructura política moderna, con planteamentos de discurso político e de convencemento político modernos, un forte investimento por atrás, cunha rede de sociabilidade e un discurso moi achegado ao discurso católico. Normalmente se presentaron como un partido católico, nunca se presentaron como outra cousa, presentáronse sempre como un partido de defensa da religión católica. E, por lo tanto, ese partido medra extraordinariamente. En 2 anos, por toda a xeografía española, comenzan a aparecer agrupacións de dereita, vencelladas, en principio, a xeografía católica, e que despois van tendo o seu formato propio. Hai unha cuestión que, bueno, hai unha das cuestións, creo que máis importantes e trascendentes de traballar sobre a Segunda República neste país ou neste Estado,
é que en boa parte se traballa só as posicións de esquerda, pero hai outra parte que se chama dereita, e que era outra parte desa sociedade, e que non se traballa prácticamente nada. E, por lo tanto, non se coñece. E, por lo tanto, se atende únicamente os tópicos. Pero aquela dereita que pode resultar menos apasionante desde a perspectiva política, porque non ten proxectos de cambio, sino que ten proxectos de transformación, internamente, como partido político, genera unha inmensa, é dicir, unha organización modélica, como aparello do partido e como estructura de festa. Hai un momento decisivo nese cambio, que é cando pasa a xefatura do partido de Ángel Herrera, propagandista da CNP, que o ten desde o verano do 31 ata o outono do 31, aproximadamente, pasa o poder a Gil Robles. Por que pasa o poder a Gil Robles? Bueno, porque Ángel Herrera entende o partido desde a perspectiva da acción católica que crea. E a perspectiva da acción católica é un partido de elites. É un partido de cerebros escollidos para utilizar, para influir sobre o povo, etc., pero cerebros escollidos. Ese funcionamento non levaba a nada. E a partir de novembro do 33, outono, novembro do 33, toma o poder Gil Robles. E a partir dese momento, con todo ese discurso católico detrás, xenera un partido especificamente político. Fai un discurso especificamente político, de defensa do catolicismo, pero especificamente político, e de masas. Queremos chegar ás masas. Bueno, unha das cousas que tivo éxito e que creo que foi decisivo foi precisamente a chegar a muller á política. É dicir, as primeiras organizacións políticas, claramente políticas, con todos os dereitos políticos das mulleres, etc., que se xeralizan en España de masas, son da CEDA. A primeira, moito antes de que empecen a aparecer sindicatos anarquistas femeninos, ou agrupacións anarquistas femeninas, ou moitos antes de que empece a aparecer a agrupación femenina. Os primeiros que xeneran unha rede de agrupacións femeninas políticas son EAC, é dicir, é o URD en Galicia, outras agrupacións en España, a CEDA no seu conxunto, é dicir, a dereita. E iso significou de movilización un cambio notable, porque iso daba, ademais de outras cousas, un efecto, unha imaxe de modernización. É dicir, que aquilo que aprobaron as Cortes Republicanas, nós tamén estamos aquí. Non somos republicanos, temos a nosa idea pública corporativa, pero nós estamos aquí. É dicir, non nos podes decir que non temos pedigrí neste sentido, porque sí que vamos neste camino. E adaptaronse moi ben, porque a altura de novembro de 33, a CEDA está nun proceso de crecemento constante. É dicir, nunca perdeu únicamente un momento, digamos, de autorreflexión, pero que se orientou moi ben, que foi o momento despois posterior do golpe de San Juan. Aí, nese momento, tivo que decidir entre se os monárquicos seguían ou ibanse a fora do partido. Os monárquicos non votaron do partido e adaptaronse, digamos, a ese discurso moderno todavía máis todavía. É dicir, xa non era o antigo, senón que xa non era a defensa da monarquía, senón que xa está a favor. Ben, as eleccións. Bueno, creo que estou dicindo non? Bueno, as eleccións foron, hai que decir, o sistema electoral foi a primeira tentativa de democracia. Eso creo que é innegable, democracia moderna, liberal en España. Sin embargo, volvo a insistir no que decía anteriormente, tiña un oposo no anterior. A práctica política anterior era indudablemente a que era, non era outro, non se podía inventar nada o que había. Aquela república, evidentemente, aquela democracia tiña. Pero, sobre todo, no que comentaba anteriormente, na calidade da democracia, é dicir, na calidade da garantía do voto, ainda tiña moitos problemas, ainda que seguimos falando de bolsas de votos brutais, ainda que seguimos falando de fraude electoral brutal cara á Frente Popular, cara á dereita ou cara a donde sea, indudablemente a garantía de calidade de voto aumentou considerablemente do que había o que se estableceu naquele momento. É dicir, a xente podía ir votar, en boa parte dos casos, había moitos outros que non, pero en boa parte dos casos a xente podía ir votar. E votaba, e o seu voto se reconocía votar. Outra cousa que despois se amañara do xeito, pero a xente ia votar. Había colas en determinadas eleccións, noutras non, pero noutras había colas. Outra cuestión que sí foi, creo que, suficientemente ponderada, é que
as eleccións, claro, o tempo de que estamos falando son 5 anos, non estamos falando outra vez de 20, non estamos falando de 5. E hai que dicir que as eleccións de carácter local, aquelas que cimentan, aquelas que dan sensación a unha sociedade civil de que hai un cambio, prácticamente non se realizaron, é dicir, non se realizaron máis que en abril do 31, cun sufraxio censitario, como era o da Restauración. Non se realizou cun sufraxio universal, sino que se realizou baixo o que había anteriormente, en 1976. Por lo tanto, eu creo que tamén esa non chegada, non reflexión de que a democracia chegara ao poder local, sino que todo se rexía a partir do que decidían as eleccións xerais e baixaban cara ao Ministerio de Gobernación e se poñían as gestoras. Creo que tamén influiu nunha escasa imaxe de democracia, sobre todo para os sectores de lei. É dicir, a cidadanía local non tiña a percepción de que o seu voto llevaría para considerar o alcalde que o máis exagerado. Creo que iso é fundamental. Evidentemente non houve tempo. E máis, as eleccións municipais que se pretendían realizar para abril do 36, para o 14 de abril, además, do 36 finalmente foron suprimidas por problemas claramente do orden público, non? É dicir, porque non había, sobre todo en unha campaña por parte da Falange en aquel momento, con tentativa de asesinato da súa, etc., que provoca, por ejemplo, da súa, que provoca que todo aquilo se peche, que, por lo tanto, se deixe calmar e non se realizan eleccións municipais. Só houve, isto é curioso, eleccións locais da República só foron as de abril 31, as únicas que houve, e non foron feitas baixo un sistema de hierarquías democráticas. Minuto. Ben, bueno, quería falar xa, agora cando chego, creo que o contexto está bastante analizado xa, das eleccións de verano 33. Creo que máis ou menos as conclusións están ditas, non? É dicir, aquela era unha democracia nova, con moitos problemas, como se veño comentado. O problema político de novembro de 23 é que o goberno de esquerdas está roto. É dicir, que o goberno burgués, dos republicanos burgueses, e o goberno de coalición cos socialistas está absolutamente roto, e máis, a oposición caballerista está dando caña constantemente ao goberno de Azaña e os constantes que haberá en verano de 2023, e, por lo tanto, é absolutamente imposible gobernar. Aquela esquerda era unha esquerda que se presentaba desunida. En Galiza hai candidaturas da Orga, perdón, do PRG, no momento, do PRG, candidaturas do Partido Galeguista, candidaturas do Partido Socialista e candidatura non era a Unión Republicana, do Partido Republicano Radical Socialista e candidaturas de Acción Republicana. É dicir, 5 candidaturas, digamos, do grosso do republicanismo burgués, incluído o PSOE, incluso o Barrama, 5 cando a altura de abril do 31 en xullo do 31 era unha ou dúas, como outro. E sobre todo a imaxe, unha imaxe de ese non vivo. Así como a esquerda viña en retroceso, a dereita viña en aumento, viña en ascenso constante, cun partido moderno, cunha estética ademais copiada paramilitar moi atraínte no momento. Non existe, isto é outra das cuestións que tamén creo que temos que fazer unha autorreflexión, non existen as cámaras de las nazis. Non existe o holocausto. Non existe un partido nazi que quere controlar o Estado e gobernar de maneira corporativa. Pero o que se coñece a altura do 33, 34, de fascismo é o de Mussolini. E pasa un pouco como o de Berlusconi. É unha cousa singular italiana. Pero, se vos acordades, o fascismo italiano ven do 22-23 e non se crea unha alarma máis que cando no momento en que invade, porque é unha cuestión de índole interna, cando invade a Chile. Pero, ata ese momento, non hai, decimos, esa central. E aquele é o fascismo que coñece. Claro, chega a Alemania, chega a República de Weimar, unha república democrática tamén, e provoca un efecto de rexeitamento que, se non se pode entender outro modo autenticado por parte da escala. Pero o holocausto, as normas de gas non existen. E, por lo tanto, aquilo que é a modernidade política para a dereita que quere agradar ao público, que quere conquistar o voto de masas, non quere conquistar o voto de elites, quere conquistar o poder. Para conquistar ese voto de masas, lle resulta enormemente traída toda esa estética. Toda esa estética. E non funciona, porque o partido nazi está aumentando, e tamén, como se ve tamén, os outros partidos de dereitas que aplican esa estética. Ben, respecto das eleccións, poderíamos comentar como queda en Galicia, se queredes
despois falamos un poquinho delo, pero, bueno, o posicionamento é iso, non? Unha esquerda en aumento, unha esquerda en descenso e unha dereita en retroceso. E claro, se falamos que a auténtica esquerda é a esquerda obreira, é a esquerda de votos, é a masa votante, onde está situada? Bueno, pois, como xa vos comentei, maioritariamente está situada en posicións radicalizadas. É dicir, non van ir a votar, e propugnan a abstención, porque a República Burguesa non lles interesa. E propugnan a abstención, e a abstención percibise claramente nas cifras electorais. Cando se observa en cada unha das cidades, sobre todo nos entornos urbanos, evidentemente, que é onde hai máis sindicatos obreiros. En todo o caso da Coruña é espectacular. É casi matemático. A abstención no ano 83, esa abstención se voltanse votos a altura do ano de febrero de 86. Pero unha cifra casi matemática, 10.000, 12.000, é dicir, matemática. E iso hai que entenderlo tamén. Por lo tanto, non é tanto, volvo a insistir, esa victoria da dereita, que tamén, que ten un partido de masa, etc., sino tamén esa victoria engrandécese, a CEDA convértese no principal partido do Parlamento, porque tamén a oposición da esquerda reduce muchísimo. Por exemplo, hai unha cousa que tampouco casi ninguén salienta, creo que é moi interesante salientar. Na posición do Parlamento de subido das eleccións no ano 83, os antigos dirixentes do Bienio Republicano acadan, o Partido de Azaña acada 5 escanos. Lle gaña a Orga de Casares con 6. É dicir, estamos falando do Ministerio de Gobernación, con todo o peso que significaba o Ministerio de Gobernación na República de antes, e do, decir, o segundo do bordo, e do presidente do Goberno. 11 escanos en medio de 450. A posición do republicanismo burgués no ano 83 a partir dese momento é brutal. O Partido Socialista parece que acaba 100 escanos. Non é o caso. Sigue sendo o partido mayoritario, evidentemente, porque ten esa estrutura de partido sólida e consolidada. Non en Galicia, pero son outros lados. Ben, entón, claro, iso é fundamental para entender o que é o 84 e a implicación dos sectores republicanos burgueses. Por qué? Porque eses sectores republicanos burgueses, claro, iban detrás no que era o poder, que era máis a votante radicalizada dos obreiros, que creían a revolución, e que creían desde o ano 23 a revolución. Eles iban ao rebufo de a ver que podía pasar. E tamén hai que entender desa perspectiva a frente do goberno. É dicir, esa é a realidade, eu entendo desde logo que esa é a realidade. Por lo tanto, o Parlamento queda tamén, como sabedes, coxo. O Parlamento queda un posicionamento de dereita moi notable, co Partido Radical e coa CEDA nunha posición de goberno prácticamente absoluto, e unhas posicións de esquerda, a ver que pasaba, pero desde logo, os antigos representantes dos 2 anos de goberno anteriores, é dicir, os creadores do régimen, para entendernos, porque eran os creadores do régimen, quedaron nunha posición prácticamente na que non existía. Políticamente non existía, no medio público, no que eles tenían que xogar, non existía. A gobernación, etc., prácticamente non tiña poder para nada. De aí esa reconversión que da republicana tamén frente ao goberno. Ben, e finalmente xa, para matar, se que despois falamos un debate, xa as actividades, as preguntas que xurdan, vamos. Finalmente falar do voto femenino. Xa comentei anteriormente, o voto femenino hai que decir que ese punto de vista da esquerda é un punto de vista xusto antes, incluso, é dicir, 2 anos despois da aprobación dese voto, moi, teñen unha visión de que, unha perspectiva de que o voto vai beneficiar a dereita. Mas eu entendo que ese voto, non é así, é un tópico absoluto que se desbota, evidentemente, polos resultados das eleccións do 36, pero que tamén se desbota dende a perspectiva de que hai un menor voto xeralizado cara a esquerda progresa, que se presenta. Hai un voto en reducción notable. E a xente prefere votar, a muller, o home, prefere votar a estas posicións de dereita que se presumen como goberno forte. Por exemplo, teño aquí unha cita, quero ser moi breve porque non quero ocurrir, de unha cita dun representante de esquerda en outubro de 1923, na que dice: la concesión del voto femenino quizá fue prematura y por tanto expuesta a peligro. Es cierto que en Galicia hay mujeres inteligentes y de voluntad libre, para los cuales la República es la base de todo progreso, pero no menos cierto es que existe una gran masa femenina
cuyo pensamiento se subordina fácilmente a sugestiones contrarias en esencia a la forma de gobierno republicano. Bueno, habría todo una serie de teorías, pero este pensamento para los posicionamientos de esquerda era bastante frecuente. Es decir, no estamos hablando de tal, sino que era bastante frecuente, de algo original. ¿No? Hai as eleccións, en esas eleccións evidentemente duplica o censo de mulleres a mulleres e homens e os resultados son unha victoria de dereita. Unha cita final de Lerroux a finais poucos días despois da victoria electoral. Lerroux, o que vai dirixir o goberno, porque, como xa sabedes, a Terra Zamora non nomea, non chama a Robles, porque non confía en e chama a Lerroux, para dirixir. Ben, dice: siempre dije que el resultado sería de un gran desplazamiento cara a la derecha, y que la principal causa del ocurrido está en haber entregado a la mujer un revólver y haberla ofendido después en sus sentimientos. Se ha hecho una política antirreligiosa de rencor y de odio, hiriendo los sentimientos de la mujer española. Sabemos cómo se halaga a sí mismo, ¿no? Hay que tener en cuenta, además, que la mujer no tenía la preparación política que tienen otros países, en los que, como consecuencia de las grandes guerras, revoluciones y, sobre todo, por los nuevos estados creados, como ocurre en casi toda Europa, han dado al país y a la mujer otra sensibilidad política. La mujer española, Lerroux, presidente de la República, que gana un voto con voto femenino, dice, finales de noviembre de 33, la mujer española no equilibra todavía el sentimiento con el entendimiento. Este era o posicionamento mayoritario en aquel momento, por moitas legislativas que houbera comunidade. Por tanto, eu creo que é fundamental entender isto. Bueno, entendo que mañá, cambio domingo, vai falar bastante máis desta sensación e tamén desta perspectiva, deste contexto de machismo que existía en todos os posicionamentos de esquerda e de dereita naquele momento, pero realmente as eleccións de novembro de 33 teñen máis razóns que o voto femenino, a creación do voto femenino ou a victoria de dereita. A primeira, eu creo que era o abstencionismo do CNT. É dicir, esa posición do CNT dos sindicatos maioritarios en España é fundamental. É dicir, son os maiores votantes, son a máis votante por excelencia. Segundo, creo tamén que a consideración da República como algo de esquerdas influiu enormemente nesa perspectiva. A República, os partidos republicanos de dereita eran minoritarios, moi minoritarios. Naceron minoritarios, pero que ademais prácticamente desapareceron al altura do 1933. E, por lo tanto, esa consideración da República como algo de esquerdas creo que influe tamén enormemente nese voto da muller. Perdón, nese voto da sociedade de conxunto. E, en terceiro lugar, o incremento da dereita. Indudable tamén con peso da dereita en algúns sectores, sobre as sacristías, sobre os seminarios, evidente que existía, mas non de logo tan absolutamente decisivo como para barrer ou para entender esas cifras. E nada, moito gracias. Entramos agora no turno de preguntas, si queremos, A alcaldía de alguma maneira o Concello eran eles. E vese clarísimamente, bueno, eso despois tamén se verá se supone nese libro. Outra das cousas que está clarísimo e que está demostrado tamén aquí en Carral, con respecto do que decía, é que había un movimento sindical e obreiro increíble, porque de certo nós, pois, é política, de certo nós descubrimos nos arquivos, neste caso do goberno civil, pues, que estaba en Carral a izquierda republicana, que había a Unión Republicana de Carral, que había a Agrupación Socialista de Carral, pero que había un montón de sociedades agrícolas, sociedades agrícolas en casi todas las parroquias, que había bueno, pues una serie de partidos, como por exemplo a agrupación local do Partido Agrario Español, que había tamén unha parroquia en Suño, en Barcia, que, bueno, había, a verdade é que había un movimento tanto sindical como obreiro, como gandeiro, como tamén político, importante, ¿no? Naquele momento eso foi moi descubrido. Pero hai unha cousa que eu, así de paso, vou fazer unha pregunta a Emilio. Había unha cousa moi curiosa que tamén descubrimos, falando precisamente do voto. Nós descubrimos, porque hai perfectamente conservado no arquivo municipal, hai, digamos que, toda a documentación das votacións, ¿no? Es decir, tanto as votacións bueno, para o goberno de Madrid como as eleccións estas municipais do 31. E, curiosamente, había algo que nós non sabíamos explicar ben, por eso xo quero preguntar a ti, ¿no? Es decir,
que en algún momento votaban simplemente os contribuintes. Eso quero que me expliques como era eso. Só votaban os contribuintes. Facían unha relación de contribuintes e eses eran os que tiñan o dereito. Quero que me expliques un pouco máis como era eso, porque era moi curioso. Bueno, esas son as eleccións de maio do 31, entendo. Sí. Bueno, como existir as eleccións de abril do 31, a súa repetición en maio, realízase baixo un sistema electoral non da República, senón evidentemente da restauración. E, por lo tanto, quen votaba eran os máximos contribuintes, no momento, é dicir, os que pagaban, que tiñan unha determinada cantidade, que tiñan dereitos de propiedade, entón, como tiñan esos dereitos de propiedade, teñen tamén dereitos políticos. Os outros non, porque non tiñan dereitos de propiedade. Entón, claro, realízase baixo un sistema electoral anterior. É dicir, non se crea ainda, non había... Pero no 33 xa é... No, no 31, en xunio do 31 xa é sufragio universal masculino. Pero en maio non, para as eleccións locais non. Por qué? Porque non se cambia a lei de elección local, a lei de réxime local. É dicir, que ben verdade. Claro, é que non hai un sistema a votar. É dicir, non temos o ano 31 ainda, non temos o ano 32, o que temos un sistema dos 36, que é o que permite que chegue ás corporacións republicanas de abril do 31. E cando hai que, precisamente o de maio do 31, é para colocar corporacións ou vacantes que teñan un perfil monárquico ou non afín aos republicanos. Entón, esas convertense en vacantes, entón elixense en maio do 31. Claro, de maneira honrada. Vais control da ferrada, de maneira honrada. Pero vais un sistema de votación da restauración, tipo, non estaba creado ainda, non estaba aprobado ainda. As de sufragio universal si son sufragio universal masculino en xunio do 30. Alguna pregunta máis? Alguna cuestión? Muy bien. Bueno, pues acá hasta mañana. Eso.